Moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas ao Grupo Correo por acollernos unha vez máis para falar de algo tan importante como a educación. É un placer para min saudarvos na apertura deste foro do Grupo Correo Gallego, como dicía, unha xornada na que se van a analizar os motivos polos que Galicia é un referente dentro da escola inclusiva no noso país, así como tamén estudar o papel que os membros da comunidade educativa teñen nesta realidade. Como psicóloga educativa e, obviamente, tamén como conselleira, confío plenamente na educación para descubrir as fortalezas, para descubrir os talentos que contribúen á mellora da sociedade na que nos toca vivir. Neste proceso educativo son sempre as persoas as que marcan a diferenza. O sistema educativo galego fai bandeira do respecto e da convivencia nas aulas para o que aposta por un ensino que regula a atención á diversidade e planifica medidas para apoiar a inclusión e para apoiar a igualdade. Porque a inclusión e a equidade son os piares dunha educación transformadora nos que nos baseamos para facer fronte á exclusión e ás desigualdades, tanto no acceso á educación como na participación e nos resultados do proceso de ensino. En Galicia podemos presumir de estarlle dando prioridade a este modelo, poñendo en valor, por unha banda, o esforzo dos docentes na súa formación e, por outra, cambiando a práctica educativa para que todo o alumnado acade as metas no seu proceso de aprendizaxe. E esta maneira de facer as cousas está a dar resultados. O sistema educativo galego é xa o máis inclusivo de toda España. Non o digo eu, non o di a Consellería de Educación, senón as estatísticas do Ministerio, que recollen que en Galicia o 92,7% do alumnado con necesidades educativas especiais está integrado en centros ordinarios. E isto favorece, sen dúbida, a igualdade de oportunidades. Pero coida preguntarnos a que nos estamos a referir cando falamos de inclusión educativa. Referímonos a proporcionar ao noso alumnado igualdade de oportunidades e acceso a unha educación axeitada ás súas condicións e ás súas circunstancias persoais, as súas capacidades e as súas fortalezas. Unha escola inclusiva preocúpase por establecer modelos organizativos, modelos metodolóxicos e modelos curriculares que axuden a tender pontes para que todas as nenas e nenos poidan estar presentes na aula. Non só presentes, senón participando dun modo efectivo no seu proceso de aprendizaxe e ampliando os seus coñecementos de acordo cos seus ritmos, os seus intereses, as súas capacidades. Unha escola inclusiva ten unha visión ampla da intelixencia, ten unha visión ampla do pensamento. Para acadala é preciso traballar con todo o alumnado valores como a convivencia, o respecto, a cooperación, a solidariedade ou a confianza, creando deste modo unha sociedade máis xusta. Polo tanto, é necesario seguir realizando os cambios oportunos, é necesario centrar os esforzos nas rapazas e nos rapaces máis desfavorecidos, especialmente naqueles con capacidades diferentes, non permitindo que ninguén quede atrás. É o concurso de toda a comunidade educativa, familias, alumnado, profesionais, o que nos permite unir esforzos para afrontar as dificultades que chegarán e que poden obstaculizar o desenvolvemento das prácticas inclusivas de éxito. Só deste xeito poderemos avanzar na consecución dun dos obxectivos de desenvolvemento sostible Educación 2020, a plena inclusión na aula e a equidade educativa. Un dos meus referentes na psicoloxía, un deles, teño moitos, o pai da teoría das intelixencias múltiples, Howard Gardner, dixo que unha das hipóteses nas que se basea o deseño da súa escola ideal de futuro é que non todo o mundo ten os mesmos intereses, non todo o mundo ten as mesmas capacidades, non todos aprendemos do mesmo xeito. Só se todo o alumnado aprende das diferenzas, conseguiremos centros educativos máis humanos e camiñaremos cara á construción dunha sociedade máis inclusiva e máis equitativa.
De feito, precisamente é esta diferenza, son estas realidades distintas as que enriquecen a nosa sociedade. Só recoñecendo a diversidade damos cabida a todos os talentos, os que se atopan nos alumnos e nas alumnas que acoden cada día aos nosos centros educativos. É a escola a que debe axudar a descubrir, a canalizar, a potenciar eses talentos, esa creatividade. Estamos, pois, todas e todos nós inmersos no proceso de educar aos cidadáns da Galicia do século XXI. É nese proceso onde non podemos permitirnos o luxo de deixar a ninguén detrás, porque cada un e cada unha das nosas nenas, dos nosos nenos, encerra un talento único, encerra unha particularidade única. Citando, rematando xa ao doutor Gallagher, como podemos medir unha composición musical que non foi escrita, unha cura para unha enfermedad que non ha sido descubierta, la ausencia de entendimiento político? Esa é a diferenza entre o que somos e o que poderíamos ser como sociedade. Bos días e moitas grazas. Seguimos falando de eduinclusión neste foro organizado polo Grupo Correo Gallego e agora imos ter a ocasión de escoitar o relatorio de Natividad Bouzas Carneiro, que é a xefa de Servizo de Inclusión e Orientación Educativa da Consellería de Educación, un relatorio que vai xirar alrededor de Galicia como referente da escola inclusiva a que apuntaba a conselleira Carmen Pobra. Cando queira. O discurso da conselleira resume moi ben toda a esencia do traballo que hai detrás do que se vai amosar agora. Mirade, esta vai a ser un pouco o guión da intervención e empezaremos falando un pouco do que é a inclusión. Continuaremos cun pouco de información sobre a evolución, de como fomos evolucionando pasando da segregación, a integración e a inclusión. Falaremos tamén un pouco desa concreción de toda esa evolución sobre inclusión na normativa que temos a nivel autonómico referido á atención á diversidade e sobre os principios, e logo faremos un percorrido de todas as accións que se están a desenvolver dende a Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional que aportan o que é o desenvolvemento da inclusión educativa. Entonces, nese sentido, falaremos dende o que é a inclusión e orientación educativa, falaremos dende o que son os proxectos e os programas de innovación educativa, falaremos do que contribúe tamén todas as accións que temos referidas á igualdade, tamén as referidas á estrategia Educonvives, como contribúen tamén ao fomento da inclusión educativa e, como non, podía ser de outra maneira, a formación do profesorado. E no último punto, falaremos un pouco dos camiños a seguir. Bueno, pois iniciamos entón a sesión e antes de nada quería facer con vos unha reflexión interesante, moi importante, sobre todo de cara a que se produzan os cambios e os avances cara a inclusión educativa nos centros educativos. Vouvos a propoñer unha dinámica, e é que na cabeza, iba a facer un bingo, pero nos levaría moito tempo, vale? Eu procedo á formación do profesorado e isto o teño así bastante asimilado. Mirade, ides a pensar en unha, dúas, tres palabras que vos veñen á cabeza cando escoitades inclusión. E digo unha, dúas, tres, porque despois, haberá que dicir algunha, e se resulta que unha delas, a primeira que tiña para dicir eu xa saiu, pois opto pola segunda, sí? Estamos? Sí? Bueno, se alguén quere iniciar. Esforzo. Diversidade. Participación. Igualdade. Equidade. Dereito. Perdón? Pódese. Grupo. Apoios. Sociedade. Capacidade. Humanidade. Organizacións.
Intelixencia emocional. Necesidade. Recreo. Seguridade. Formación. Carai, cantas cousas. De verdad, eso indica claramente a complexidade que ten a inclusión. Mirade, estas son moitas palabras, e moitas delas, quero dicir, me sorprendeu porque dixestedes moitísimas palabras que non están aí contempladas, e estas xa non son poucas. Vale, entón, con isto, que se quere trasladar? Precisamente, que non nos podemos quedar na simple palabra da inclusión, que temos que ter todas esas palabras que acabades, bueno, os conceptos que acabades de decir e todas estas que están aquí moi interiorizadas, porque se non as temos interiorizadas non podemos dar de alguna maneira vai nos costar ofrecer unha resposta inclusiva educativa, vale? Entón, é moi importante que se queremos avanzar na inclusión educativa temos que cambiar a mirada e empezar a ter interiorizadas todas esas palabras que son claves precisamente para dar visibilidade e para poder avanzar na inclusión educativa. De acordo ou non? Sí, non? Bueno, continuamos. Evidentemente, temos que ter unha definición do que é a inclusión educativa. Bueno, creo que non se ve moi ben aquí polo... Non sei se vedes, vale, pero bueno, é a definición da UNESCO, que seguramente coñecedes todas e todas, é un proceso orientado a responder á diversidade dos estudantes, incrementando a súa participación, alguén o dixo por aquí, e reducindo a exclusión. Creo que non saiu, non? Somos moi positivos e positivas. En e desde a educación. Está relacionada coa presencia. Alguén dixo a presenza? A participación e os logros de todo o alumnado, con especial énfase naqueles que por diferentes razóns están excluídos ou en risco de ser marxinados. Ben, si botamos un pouco a vista atrás e analizamos un pouco como se evolucionou de cara a chegar a este concepto de inclusión, bueno, fixemos un recopilatorio de moitas declaracións e moitas leis. Pido disculpas por estar aí xeneral, foi un erro, quere dicir xeral, vale? A propia Constitución, que foi dando, bueno, a través das cales se foron dando pasos no recoñecemento das discapacidades, no recoñecemento das necesidades educativas especiais, no recoñecemento das necesidades específicas de apoio educativo, vale? Bueno, non oímos a ler todo, pero bueno, vale. Digamos que o cambio máis importante foi no 2006 coa Lei Orgánica de Educación, porque aí se aportou ou se estableceu unha nova nomenclatura para falar de... Bueno, para englobar moitas dificultades que estaban presentes nos centros educativos, vale? E no alumnado. E o concepto pois é o referido ás necesidades específicas de apoio educativo, vale? Bueno, non sei se queredes isto, supoño que xa o tedes máis que claro. Bueno, e como moi ben decía a conselleira, nestes momentos tamén é clave o establecido na declaración de Incheon sobre os obxectivos que nos corresponden ao ámbito educativo, non? Que é sobre todo de garantir unha educación inclusiva e equitativa de calidade e promover oportunidades de aprendizaxe permanente para todas. Bueno, estes non se ven, ou ao mellor os vedes vos mellor que a min, vale? Pero, bueno, son un pouco, pois nada, asegurar a permanencia na etapa de primaria e secundaria, asegurar tamén, bueno, pois unha escola, un ensino inclusivo, asegurar tamén a adquisición por parte do alumnado das áreas máis instrumentais. Bueno, ben, todos estos, digamos que
na normativa que temos actualmente sobre a atención á diversidade quedan recollidos todos os principios establecidos na declaración non me sai agora a palabra, esperade, na Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, vale? E tamén nas propias leis educativas. Entón, bueno, este é o decreto que seguramente todas e todos coñecedes de atención á diversidade, que define as medidas de atención á diversidade como conxunto de medidas e accións que teñen como finalidade adecuar a resposta educativa ás diferentes características, necesidades, ritmos e estilos de aprendizaxe, motivacións, intereses e situacións sociais e culturais de todo o alumnado. Un pouco tamén na liña do que decía a conselleira. Bueno, o propio decreto, a propia norma establece eses principios xerais de actuación baseados nos principios que comentaba antes e establece unhas medidas establece unhas medidas para dar resposta pois ao cumprimento dos principios, vale? Entón, nese decreto se establecen as medidas de atención á diversidade, distinguindo entre medidas ordenadas de atención á diversidade, que son aquelas que facilitan a adecuación do currículo prescriptivo sin alteración significativa dos seus elementos. E, non sei se considerades que debemos de revisalas, pero son as que se establecen no decreto, a adecuación da estrutura organizativa do centro, a adecuación das programacións didácticas, metodoloxías baseadas no traballo colaborativo, adaptación de tempos, instrumentos e procedementos de avaliación. Isto é moi importante, porque ademais está sendo reforzada en moitos dos protocolos que se están elaborando en colaboración coas entidades. Aulas de atención educativa e de convivencia, desdobramentos de grupos, reforzos educativos e de apoio ao profesorado, programas de enriquecimento curricular, de reforzo nas áreas instrumentais básicas, de recuperación das materias pendientes, programas específicos personalizados e programas de habilidades sociais. Por outro lado, tamén considera, digamos que as anteriores as aplica o persoal docente e son medidas sobre todo de reforzo e de apoio, vale? E non precisan autorización. Logo temos as medidas extraordinarias e, repito, digamos que estas medidas pódense entender como os axustes que poden estar dando resposta ás necesidades que presenta o alumnado. Entonces, estas medidas extraordinarias, digamos que están dirixidas a alumnado con necesidades específicas, necesidades específicas de apoio educativo e necesidades educativas especiais que pode requerir modificacións significativas do currículum ordinario, supoñer cambios esenciais no ámbito organizativo, así como os elementos de acceso ao currículum. Aplícanse unha vez que están esgotadas as medidas ordinarias e requiren requiren autorización de diferentes do director do centro, da inspección educativa, da xefatura territorial ou da propia dirección xeral. Como medidas extraordinarias se contemplan os agrupamentos flexibles. Seguramente votaredes de menos algunha que aparece no decreto, pero digamos que o decreto corresponde do ano 2011 e temos al 11 que é posterior e entón houbo que adaptar, vale? Agrupamentos flexibles, exención da segunda lingua estranxeira, agrupamentos de materias en ámbitos, apoio de profesorado especialista de pedagogía terapéutica de audición e lenguaxe, flexibilización da duración do período de escolarización, fragmentación modular, modalidade de escolarización diferente a ordinaria, programas de mellora da aprendizaxe do rendemento, formación profesional básica, digamos que pódese considerar como unha medida de atención á diversidade, vale? Pero non está contemplada así no decreto. Atención educativa hospitalaria ou domiciliaria, grupos de adquisición de linguas e grupos de adquisición da competencia curricular. Digamos que aquí se puxeron un pouco todas esas medidas que se están desenvolvendo e que teñen ese carácter extraordinario.
Vale. Por outro lado, outras das medidas que permiten axustar un pouco a escolarización, non? Ou a resposta educativa ás necesidades do alumnado precisamente son as modalidades de escolarización. Como vedes, e coñecedes seguramente, as modalidades de escolarización podense desenvolver en centros ordinarios, en centros de educación especial, en unidades de educación especial e tamén a través dunha escolarización combinada, ben dentro do propio centro ordinario que teña unidades de educación especial ou ben nos propios centros de educación especial. Ben, como moi ben dixo a conselleira, a inclusión educativa ten que estar apoiada e reforzada por un cambio a nivel modelo educativo. Entón, digamos que o modelo universal de aprendizaxe ou o paradigma do diseño universal de aprendizaxe é un paradigma que permite eliminar as barreiras para que así o alumnado poda ter acceso á aprendizaxe, non? E desta maneira poder desenvolverse a nivel integral, non? O diseño universal de aprendizaxe parte de tres principios fundamentais, que é a presenza, a participación e a aprendizaxe. Digamos que o apoio da inclusión nos centros educativos require certas propostas metodolóxicas e non sei se coñecedes o Index for Inclusion, que é a guía escolar ou educativa para a inclusión, donde se establecen, digamos que, tres grandes bloques, tres grandes obxectivos que que un pouco permiten avanzar cara a inclusión educativa, non? O primeiro bloque ou o primeiro obxectivo é crear culturas inclusivas, que consiste en construir comunidades de aprendizaxe, vale? Establecer valores inclusivos e tamén, establecer políticas inclusivas orientadas a desenvolver un centro escolar para todas as persoas e a desenvolver prácticas inclusivas construindo currículum e orquestando aprendizaxes. Tendo en conta estes principios e tendo en conta os principios do diseño universal de aprendizaxe e tendo en conta o que se establece para o avance na inclusión educativa, na guía para a inclusión educativa, no Index for Inclusion, podemos contribuir a maiores no avance da inclusión educativa utilizando diferentes metodoloxías que permitan que o alumnado teña presenza e que participe nas súas aprendizaxes. Supoño que tamén coñecedes o aprendizaxe basado por proxectos, a gamificación, o modelo SEN. Aprendizaxe basado por proxectos é unha proposta que parte do establecemento de retos ou do establecemento de proxectos, de problemas, que o alumnado debe de responder. Por eso se caracteriza por un pouco responder a eses principios de presenza, participación e aprendizaxe. A gamificación, que parte do xogo e normalmente tamén vai asociado aos retos. O TBL, que é aprendizaxe agora non me sale. Xa me sairá. O modelo SEN, que digamos que é un modelo baseado no enriquecimento curricular de todo o alumnado, partindo sobre todo do descubrimento das súas potencialidades e de que as propostas educativas partan da análise dos intereses do alumnado. O traballo por proxectos, o ensino multinivel,
o Flipped Classroom, a aprendizaxe de servizo, bueno, non sei se sabedes o que é, pero bueno, se caracteriza sobre todo pola implicación e a relación que ten a aprendizaxe que se supón para o alumnado e o servizo que se pode ofrecer pois a unha entidade coa que se este colaborando. A aprendizaxe cooperativa. Ben, agora vamos a citar todas aquelas accións que se están a desenvolver na Consellería de Educación e que un pouco propoñen ou digamos que supoñen avances para a mellora da inclusión educativa. Bueno, antes de nada, dicir que no curso 18-19 existe unha materia ou se crea unha materia de libre configuración autonómica para primeiro e segundo da ESO referida á sociedade inclusiva. Ben, por outro lado, e tal como dixo a conselleira, Galiza é unha das comunidades autónomas con maior índice de inclusión polo feito de que o alumnado de necesidades educativas especiais porque hai un elevado número de alumnos e alumnas de necesidades educativas especiais escolarizados en centros ordinarios, 92,7. Non sei por que le pasou a eso. Ben, por outro lado, indicar tamén que Galicia é a comunidade que acadou un dos obxectivos que era a reducción do abandono educativo antes do previsto, vale? Porque conseguiu reducir a taxa de abandono dun 15% a un 14,3%. Por outro lado, tamén dicir que, segundo o informe PISA, Galicia mellora nas 3 competencias avaliadas en ciencias, concretamente en ciencias, lectura e matemáticas. E que, con respecto á inclusión, é a segunda comunidade con menor segregación escolar por nivel socioeconómico e está ao nivel de Finlandia e de Suecia. E tamén dicir que un de cada 10 docentes son profesionais especialistas na atención á diversidade. Bueno, outra das accións que se están a desenvolver dende o Servicio de Inclusión e Orientación Educativa é a elaboración de protocolos que sirven de guía para a atención ao alumnado con necesidades específicas de apoio educativo e que se elaboran en colaboración con entidades que están traballando a prol pois, de cada unha desas necesidades. Vale? Como vedes, temos o protocolo educativo para a prevención e control do absentismo escolar, atención temperá, tratamento de alumnado con TDAH, o de atención domiciliaria, o de síndrome de Down, o de alumnado con discapacidade auditiva e faltaría aquí un que foi publicado recentemente que é o protocolo para a atención educativa do alumnado con altas capacidades e en breve se publicará o protocolo de dislexia e dificultades específicas de aprendizaxe. Ben, todos estes protocolos están ubicados na páxina no portal educativo, na sección de Atención e Diversidade e Orientación Educativa. Vale? Ben, outra dos traballos que se fan dende o Servicio de Inclusión e Orientación Educativa é o establecemento de convenios de colaboración con todas estas entidades que están traballando en prol da atención á diversidade e nestes momentos contase con 29 convenios con todas estas entidades que estades a ver. Estas que están aquí serían entidades que centran o seu labor no tratamento do alumnado de espectro autista, vale?
aquí, por exemplo, centran o seu labor con alumnado que pode ter problemas alimentarios. Estas tres, INGADA, FEGADA e TDAH Salnes, centran o seu labor no tratamento, ou na resposta educativa, en favorecer a resposta educativa do alumnado con trastorno con TDAH, vale? E moitas máis, vamos. Bueno, e outra das accións que se desenvolven dende este servizo e sempre de cara a fomentar a inclusión educativa é un premio ás boas prácticas que se publicou por primeira vez agora no curso 2019, que terá carácter anual e que, pois foi bastante sorprendente porque o primeiro ano que se convoca o premio xa houbo 74 centros que presentaron boas prácticas de inclusión educativa e isto quere decir que xa se lle empeza a dar visibilidade a inclusión educativa e que sin sabelo mellor xa existen moitas boas prácticas, vale? 45 son da categoría A e 29 da categoría B. Tanto a categoría A como a categoría B reciben 3 premios e un accésit. Ben, outras das medidas para favorecer a inclusión educativa é que nos centros de formación do profesorado o profesorado ten ao seu alcance unhas maletas con literatura para traballar no centro educativo pois un pouco a inclusión. Ben, xa no referido as persoas que traballan en prol da atención á diversidade, pois estes son os datos que corresponden á rede de orientación. Non sei se sabedes que os departamentos de orientación normalmente cara ao final de curso cubren en unha aplicación un pouco recollen todos os datos do funcionamento do Departamento de Orientación, non? A través desa recollida de datos extraense todos estes datos. E, vemos unha progresión do persoal, do número de persoas especialistas na atención á diversidade, como poden ser especialistas dos equipos de orientación específica, como poden ser persoas orientadoras de educación primaria, persoas orientadoras de educación secundaria, profesorado de pedagogía terapéutica, profesorado de audición e linguaxe, auxiliares técnicos coidadores educativos, intérpretes de lingua de signos e profesorado de convenio. Entón, como vedes, nos últimos anos foise aumentando o número de persoas docentes que digamos que adican o seu traballo con máis especialización, se o queremos decir así, na atención á diversidade. No curso 2019-2020 son 3.970 persoas especialistas na atención á diversidade que están nestes momentos traballando nos centros educativos. Isto ven a ser un poquinho o mesmo, pero con máis detalle, o número de orientadores e orientadoras, de profesorado de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, persoas auxiliares coidadoras, docentes establecidos por convenio, en lingua de signos 52, intérpretes de lingua de signos e da 11.6. Ben, outras das actuacións que se fan dentro do Servicio de Inclusión das actuacións da Consellería, dicir que máis de 1.030 centros e máis de 7.729 alumnos e alumnas foron beneficiarias da colaboración coas entidades, que poño aí un pouco as especialidades: discapacidade visual, trastorno por déficit de atención e hiperactividade, parálisis cerebral, etc.
Por outro lado, tamén dicir que 140 centros educativos con plan de formación permanente de profesorado están traballando na liña de escola inclusiva e atención á diversidade. E iso supón o dobre que o curso pasado. Por outro lado, 11.400 profesores e profesoras se formaron no módulo ICI, que é un módulo formativo de 20 horas referido á igualdade, convivencia e inclusión. 332 centros traballaron, no programa, eso vou dicir máis adiante, traballaron nos contratos programa na liña de convivencia, diversidade e promoción da igualdade. Bueno, e outra acción moi importante que se está a desenvolver, sobre todo, dende a rede de formación, é a promoción de escolas de nais e pais. Bueno, por outro lado, tamén decir que estánse elaborando uns recursos de apoio á educación inclusiva, moitos deles se están elaborando en colaboración con entidades que traballan en prol da atención á diversidade, e, bueno, dicir que este servicio conta con unha asesoría de atención á diversidade, outra asesoría de atención á diversidade e convivencia, outra asesoría de inclusión e orientación educativa e outra asesoría de orientación vocacional. Ben, con respecto aos programas de innovación educativa, non sei se sabedes que, bueno, dentro da Consellería un pouco se promulga a participación dos centros educativos a través de programas de innovación educativa como que están pensados para que sexan un instrumento de apoio para favorecer a inclusión e o éxito escolar do alumnado. Nesta convocatoria do 19-20, digamos que houbo un cambio bastante importante con respecto ao 2018 porque se incluíron 3 liñas novas que son Igualate, Convive e Inclúete, precisamente orientadas un pouco a traballar a promoción da igualdade de xénero, a mellorar a convivencia e a fomentar a inclusión educativa. Ustedes aquí, Refórzate, digamos que é o que correspondía con PROA, mellora das competencias clave, Igualate, Convive e Inclúete, me comí algo aquí, sí, bueno, prevención do abandono temperán e do absentismo escolar, mellora do nivel de coñecementos para acadar excelencia e reforzo das competencias clave en terceiro e cuarto da ESO. Bueno, faltaría un, pero digamos que de todos os que hai sería o que menos podería estar aportando a inclusión, que tampouco ten por que ser así, depende sempre como o aborde o centro educativo e é o relacionado coa xestión de centros. Vale? Non sei como voi de tempo. Ben, Os 10. e a que hora tenéis que terminar? 45, así que tampouco empezamos máis tarde. Vale, ben. Nos programas de innovación educativa, nos contratos programa, no curso 18-19 participaron 572 centros de escolas de educación infantil, CRAS, CEIPS, etc. Bueno, xa o vedes. Estes programas parten sempre dun análise da situación e dun plan de mellora. Requiren dun seguimento periódico por parte do equipo directivo e tamén está implicada neste seguimento a inspección educativa. E, por outro lado, tamén se caracterizan porque participan nas actividades de formación. E aquí, bueno, poderían ter cabida a participación coas entidades que están a traballar en prol da atención á diversidade. Bueno, a ver, este é o custo que teñen estas accións, vale? E
a verdade é que por que se pon esa cantidade ou por que se mostran os datos. Mirade, é que eu cando cheguei á Consellería me levei unha sorpresa porque pensei que as cousas non costaban tanto. Entón, por eso creo que é bo que se saiban ás veces o que custan as cousas para, bueno, pois para ver tamén os esforzos que se fan, e de verdad a mí me sorprendeu. Vale, bueno, dentro dos programas de innovación educativa tamén temos todos os plans proxectas. Os plans proxectas sabedes que se desenvolven en colaboración con outras consellerías e entidades, fomentan a aprendizaxe por proxectos e están fundamentados ou, bueno, teñen como un dos principios o feito de que se aborden os elementos transversais do currículum e potencien o desenvolvemento das competencias transversais. A ver, esta foi unha escolma que fixen, hai bastantes máis, pero fixen unha escolma porque estos serían os que están relacionados coa inclusión educativa, é dicir, son programas dende os que se pode estar contribuindo bueno, pois a favorecer a educación inclusiva. Nestes plans proxecta participaron no curso pasado 542 centros e alumnado de todos os niveis educativos. Importante que todas estas accións destes plans proxectas están contemplados nas programacións didácticas e se valoran moito as actividades de difusión que se contemplen nelas. Bueno, tamén dicir que hai un recoñecemento para o profesorado que participa nestes programas de innovación educación educativa. E dentro da innovación educativa, outras das accións que se poñen en marcha precisamente para favorecer un pouco e avanzar máis na educación inclusiva, pois é o programa de educación responsable, un programa centrado sobre todo na educación emocional, o programa Sengal, que tamén é un programa que está orientado ao enriquecimento curricular, a potenciar o enriquecimento curricular de todo o alumnado, os premios Proxecta, os premios de igualdade, que logo, se nos dá tempo, veremos con un pouco máis de detalle, e o premio Comunícate Edu. Bueno, dende igualdade se contribúe dende todas estas accións. Bueno, sabedes que existe un plan de actuacións para a igualdade nos centros educativos de Galicia, que dende o que se contemplan todas esas accións que tedes aí á dereita, formación básica en igualdade, prevención e loita contra a violencia de xénero para o novo persoal funcionario, formación básica en igualdade, prevención e loita contra a violencia de xénero, formación básica en igualdade no ámbito educativo. Bueno, digamos que son agrupamentos de actividades de formación un pouco segundo o obxectivo que teñen e corresponden ou dan resposta ao establecido no plan de actuacións para a igualdade. Bueno, e tamén dicirvos que, como xa sabedes, bueno, pois hai dous protocolos que están bueno, pois centrados en un pouco favorecer a identidade sexual e a identidade de xénero, perdón, e a igualdade de xénero e prevención da violencia de xénero. Vale, como xa vos dixen antes, dende igualdade e dentro do plan de igualdade se contemplan tamén outras accións relacionadas con premios, como poden ser o premio de curtametaxes e o premio pola igualdade de Carmen López Cortón. E unha nova iniciativa para este ano que é o programa de innovación educativa Clube de Letras, que hai que decir que, bueno, que está sendo todo un éxito. E un pouco este programa o que quere é poñer en valor o aspecto máis literario, artístico, filosófico, etc. Vale?
Bueno, tamén dicir que con respecto á igualdade hai dúas materias de libre configuración autonómica, como pode ser a igualdade de xénero en primeiro e segundo da ESO e a condución cara ao século XXI en primeiro de bacharelato. E máis recursos educativos tamén presentes nos centros de formación do profesorado, aos que pode ter acceso todo o profesorado cando o consideren, que son as maletas de igualdade. Vale. Con respecto á convivencia, estaredes de acordo comigo en decir que é moi difícil distinguir entre inclusión, convivencia e igualdade. É dicir, porque ao final as tres teñen algo en común e que é o respeto e a tolerancia, bueno, e outras moitas cousas máis, non? Pero, bueno, si digamos que nos o temos así un pouco parcelado, precisamente porque cada unha destes aspectos teñen peso por si mesmas. Bueno, con respecto á convivencia, sabedes que bueno, temos a Estrategia Galega para a Mellora da Convivencia educonvives.gal, que contempla, entre outras accións, a existencia de protocolos. De feito, Galicia foi a primeira comunidade en recoller nun protocolo o tratamento do acoso e o ciberacoso. Estas son moitas das accións que se contemplan dende a Estrategia Educonvives. Normativa e protocolos, tedes aí mapas de procedementos, etcétera, que se contemplan. A existencia e a creación do Consello Galego de Convivencia, un espazo web para a Estrategia Galega de Convivencia, os cuestionarios de análise que corresponde tamén a unha das medidas contempladas na Estrategia Galega de Convivencia. Sabedes que no curso 2015 se lanzaron uns cuestionarios para analizar a situación da convivencia nos centros educativos e en breve, ou sea, hai nada, no mes de febreiro, digamos que se lanzou a enquisa do 2019 da que se están analizando os datos. Logo tamén hai outras iniciativas como é o Plan Director e, por suposto, accións formativas. Bueno, estes son os resultados da enquisa de 2015 nas que, bueno, se indica e se expón o grado de satisfacción das familias con respecto aos centros educativos, vale? E a evolución da convivencia. Non sei se se ve moi ben. Sí. Bueno, vese mellor aí que aquí. Vale. Outro dos servizos dende os que se contribuye a avanzar na inclusión educativa é a formación do profesorado. A formación do profesorado dende o ano 2015 digamos que sufriu un cambio posto que se organizou, fíxose un análise de cales deberían ser os saberes e o saber facer do profesorado para ser bons profesionais da educación e logo dese análisis concluíronse as seguintes competencias profesionais docentes. Ao igual que as competencias clave, estas competencias profesionais docentes se interrelacionan entre elas, o que quere dicir que un docente pode ser competente nunha das competencias profesionais docentes, pero non debe de deixar de ser competente nas outras competencias profesionais docentes. Me explico? Bueno, ídelo ver mellor aquí. Mirade, dentro desas competencias profesionais docentes está a competencia de educador e guía no proceso de ensino-aprendizaxe, e aquí se resalta toda a cuestión da atención á diversidade, de acción tutorial e todas as cuestións relativas e relacionadas
con cuestións metodolóxicas. A seguinte é membro dunha organización, é dicir, todas as persoas docentes teñen que ser competentes á hora de pertencer e colaborar e coordinarse dentro dunha organización. Interlocutor e referente fai referencia ou engloba todo o relacionado co saber ser e saber estar, vale? E logo o carácter investigador da escola que nunca pode faltar. E logo hai outras tres competencias que son máis instrumentais e máis transversais, como poden ser a competencia TIC, especialista na súa materia, e comunicador en linguas maternas e estranxeiras. Ben. Bueno, nada, simplemente con isto quero dicirvos que o tratamento da inclusión educativa está sendo dende o novo plan de formación do profesorado ten unha consideración especial e transversal a todas as actividades formativas independientemente da temática que sexan e da competencia que aborden. Entón, con isto queresevos indicar un pouco a relevancia que se lle está dando un pouco a inclusión educativa dende todos os ámbitos. Pero como sabemos que a formación do profesorado é un punto clave, digamos que se toman pois un pouco estas medidas para asegurar que poidamos avanzar o máis rapidamente cara a construir un modelo inclusivo de sociedade. Avanzo. Bueno, número de actividades, número de certificacións. A verdade é que, eu teño que dicir que non sei se está ben ou non, pero eu veño de estar 12 anos na formación do profesorado e teño que dicir que estou orgullosa do profesorado porque, as accións formativas sempre estaban con moita afluencia de público. Ben, simplemente indicar nesta diapositiva que efectivamente a convivencia escolar e a atención á diversidade teñen tamén por sí mesmas bastante peso na formación do profesorado. Outra parte moi importante da formación do profesorado, digamos que a formación do profesorado ten como dous piares. Unha é a formación individual e outra é a formación en centros. Pois isto corresponde aos datos do ano pasado. Como vedes, 680 centros educativos teñen o seu propio plan de formación e isto é moi significativo. E desenvolvéronse un total de 1.850 actividades dentro deses plans de formación. Continúo, avanzo. A formación en rede, tamén moitísimo éxito. E outra cuestión que está avanzando cada vez máis son as ENAPAs, as escolas de nais e pais. Mirade, estas son as actividades que se fixeron ata o momento. 303 actividades dentro dos PFPPs, é dicir, a través das escolas de nais e pais e os PFPPs. E 31 das actividades específicas para familias e 16 actividades formativas compartidas entre profesorado e familias. Así, rapidito. Cara onde camiñamos na inclusión educativa? Como supoño que xa seredes coñecedoras e coñecedores de que se está avanzando na construción dunha estrategia eduinclusión precisamente de cara a favorecer e avanzar no camiño da inclusión, non? Digamos que esta estrategia vai a ter accións que implique a administración educativa, accións dirixidas ao alumnado, accións dirixidas ás entidades, sobre todo de colaboración, porque non podemos obviar que as entidades son un recurso de atención á diversidade que pode contribuir precisamente a dar unha mellor resposta educativa á mesma. Inclúe tamén accións dirixidas ao profesorado, aos centros educativos e ás familias. E simplemente destacar dúas fundamentalmente que xa se están poñendo en marcha e que son actualización da normativa de atención á diversidade, que de feito a día de hoxe
están traballando niso. E outra moi importante é o plan de choque para a formación das persoas especialistas na atención á diversidade. Bueno, quero aclarar aquí que persoas especialistas na atención á diversidade son todas as persoas docentes, porque as persoas docentes e as persoas titoras evidentemente tamén teñen que responder a diversidade, pero aquí nos estamos referindo sobre todo ás persoas especialistas dos departamentos de orientación e dos servicios de orientación, bueno, equipos de orientación específico. Bueno, entón, este plan formativo centra ou vai dirixido, sobre todo, a membros dos equipos de orientación específica. Esas letras que hai por aí corresponden un pouco ás especialidades. Vai dirixidas ás persoas especialistas dos departamentos de orientación, como pode ser xefa de departamento de orientación, profesorado de pedagogía terapéutica e profesorado de audición e linguaxe. E tamén vai dirixido ao personal non docente, porque entendemos que este personal non docente forma parte da comunidade educativa. Vale? Bueno, cales son os obxectivos? Pois os obxectivos son a especialización de cada un dos colectivos, o compartir coñecemento, o formar e crear redes de aprendizaxe e de coñecemento. E outro dos obxectivos é crear un modelo de atención á diversidade e un modelo de orientación en colaboración cos que estades a pé de obra. Vale? Bueno, este é un pouco digamos que os procesos polos que vai evolucionando ou polos que se vai desenvolvendo a formación das persoas especialistas na atención á diversidade, e teño que dicir que nestes momentos hai pois un 25% das persoas especialistas en atención á diversidade participando de esta formación que se acaba de lanzar. Un 25% das persoas especialistas na atención á diversidade. Que, bueno, o mellor vos non o vedes significativo, pero eu a verdade é que sí o vexo moi significativo, porque ademais hai que ter en conta que estas persoas a maiores participan nas formacións dos seus centros e nas formacións de carácter individual, que están fora desta planificación ou deste plan de choque formativo para as persoas especialistas na atención á diversidade. E, bueno, esta é a vida do centro. Xa dixen antes que en 680 e pico centros xa está contemplado un proxecto de formación permanente do profesorado. E digamos que esta modalidade formativa é a clave para formar en comunidade. Porque nesta formación é onde poden participar as persoas especialistas na atención á diversidade que non son docentes. Vale? E, bueno, máis nada, supoño que foi así todo moi correndo, pero, bueno, eu creo que si vamos avanzando e estamos, creo que, bueno, facendo as cousas o mellor que sabemos, seguramente o poderemos facer mellor, pero, bueno, creo que estamos no bo camiño cara avanzar a inclusión educativa. E, bueno, máis nada. Imos poñer en marcha esta mesa de debate que xira alrededor dos axentes educativos e sociais como eixe da inclusión nos centros de ensino. Voulles presentar as persoas que me acompañan nesta mesa. Está Rafael Lores, ele é director do Centro de Educación Especial de Panxón, que botou a andar alo polo 2006, Rafael, e xa con clases no curso 2009 e do 2010. Atenden a rapaces de primaria e de secundaria. Rapaces que presentan un trastorno grave da conduta e, bueno, é ademais o único centro educativo de Galicia co que hai aquí en Santiago. Hai outro máis público. Exacto. Dicir que o alumnado do centro de Panxón ten un patrón de comportamento persistente ao longo do tempo,
que afecta aos dereitos dos outros e tamén os deles mesmos. Non aceptan, digamos, as normas de convivencia. Moitas grazas e benvido. Tamén nos acompaña Juana María Tubío, ela é a coordinadora da área de Traballo Social Educativa de COGAMI. COGAMI, como seguramente moitos saben, naceu no ano 1990 para potenciar o movimento asociativo e para dar tamén solucións ao illamento que naquel entón tiñan que padecer as persoas con algún tipo de discapacidade. Dicir que, como eles mesmos apuntan na súa página web, a misión de COGAMI é conseguir a plena inclusión das persoas con discapacidade en todos os eidos da sociedade. Benvida, moi bo día. Moitísimas gracias. Teño aquí a miña dereita Alberto Silva, ele é o director do Centro de Educación Especial Duques de Lugo, as PANAES, aquí en Santiago. Como saben, as PANAES está, digamos, especializado, por dicirlo de algún xeito, no tratamento do trastorno do espectro autista. É unha entidade non lucrativa de acción social que atende tanto os rapaces e rapazas que presentan este problema como as súas familias tamén, unha atención tamén integral. O obxectivo, mellorar a súa calidade de vida, como é evidente. Levan funcionando 40 anos. 40 anos, se fixo o 40 aniversario, pois fai agora máis menos un ano, é dicir, 41 agora mismo, e, bueno, logo daremos unhas pinceladas. Pois moitas grazas tamén por vir. Gracias por invitarnos. E tamén me acompaña Pilar Lestido, ela é orientadora do Instituto de Educación Secundaria Camilo José Cela de Padrón. Dicir que antes de estar neste instituto onde levas 2 anos, non, Pilar? Un ano. Estivo en Valga, estivo aquí en Santiago, estivo tamén en Arzúa, e despois de atender orientar durante moito tempo rapaces de primaria, agora Pilar os de secundaria, non? Sí, os secundaria, sí. Atender os adolescentes. Adolescentes, que adolescentes. Pois moitísimas grazas tamén e benvida. Bueno, se vos parece, o primeiro que me gustaría abordar con vos é falar un pouco do papel que cumpren os centros de educación especial. Rafael, non sei se queres empezar ti. É que son nenos procedentes, atendemos a nenos e a nenas de toda a comunidade autónoma e proceden chegan ao noso centro despois de todo un historial de fracasos, de sancións e de unha serie de problemas tanto persoais como que xeneran os propios centros de orixe. Están no centro noso de luns a viernes, polo tanto están en réximen de internado. Evidentemente, despois de explicar isto, a sensación que se pode ter é que nós aquí somos unha especie de virus ou unha especie de troll, porque falar de inclusión nun centro de internado donde, ademais, sacamos as persoas do seu orixe, con mellor a 300 kilómetros, como pode ser algún neno que temos en Panxón, parece que esas cousas non cadran. Bueno, nós estamos hoxe aquí, eu tamén, pero, bueno, eu son un membro máis do equipo que ali estamos traballando. Queremos explicar como eso pode ser posible. Pretendemos que despois desta oportunidade que temos de expoñelo, que quede máis ou menos claro de que, se non o conseguimos, por menos intentamos de que desde un centro de educación especial se poida tamén traballar a inclusión. Inclusión escolar, inclusión familiar e inclusión social. Porque a inclusión non só o obxectivo non é só a inclusión escolar, sino que a vida é moito máis alá dos centros educativos. En principio, contar un pouco como chegan estas persoas que chegan ao noso centro. Son persoas con moito sufrimento, persoas que acumulan unha cadea de fracasos, pero de fracaso escolar, fracaso familiar e fracaso social. Polas razóns que sexan, unhas de carácter patolóxico, outras de carácter social, e outras ou mellor de carácter tamén escolar, estas persoas teñen están nunha situación de risco de exclusión social e escolar. Polo tanto, sempre son as persoas que están nos despachos do xefe de estudios dos que teñen expulsións continuas, encadean unha expulsión con outra. Polo tanto, pode haber un alumno que chega ao noso centro, ao mellor con 6 meses desescolarizado, aínda que este escolarizado. Que as familias, a única relación que teñen cos centros escolares é esa relación frustrante que sempre os chaman para decirlle o mal que se comporta o seu fillo ou a súa filla,
que as outras familias non queren, están denunciando continuamente de que ese alumno ou esa alumna ten que salir da aula para que outros poidan ter o dereito de educación. Entonces, son como axentes que impiden a educación de outras persoas. Eso é chegar ao noso centro. Ao principio de todo, cando empezamos, no 2006 ou 2000, con nenos máis tarde, tiñamos o que era o sistema, digamos, por decirlo de un xeito, ordinario. Son nenos que veñen de primaria, veñen de secundaria, que non teñen ninguna discapacidade intelectual, polo tanto, teñen que levar un curso ordinario. Bueno, chegamos, pasamos un ano ou ano e pico, e vimos que aí os problemas de conduta, os problemas de agresividade e os problemas de desafección eran cada vez maiores, porque o problema que tiñan no centro de origen, nos o que facíamos era trasladalos, aillalos do seu ambiente e pasalo, ainda que era agradable, un ambiente moito máis agresivo. Por lo tanto, a convivencia, por decirlo de algún xeito, no centro era moi mala e a convivencia fora do centro seguía sin mellorar. Isto, ao claustro, levámonos a unha reflexión. Empezamos pensando e dicimos, vamos a ver, si hai un esforzo por parte das familias, hai un esforzo por parte da Consellería de Educación, tanto a nivel de funcionamento como a nivel económico, porque trasladar, crear un centro con moito máis personal que un centro normal, con moito máis custe, porque hai educadores, hai cuidadores, hai alimentación, hai máis cousas, por lo tanto, o gasto que se está a producir nestes alumnos é moito máis que nun centro ordinario. Entón, hai ese coste económico. Se nós trasladamos eso, facemos todos esos esforzos por parte de todo o mundo para chegar ao centro e facer o mismo que se facía no outro, parece que estamos faltando a realidade. O sea, mira, ¿para qué? Para que vamos a facer eso? Pensamos e dixemos, isto hai que darlle unha volta. Hai que darlle unha volta porque isto non pode seguir así. Non pode seguir así porque non ten ningún sentido. O sea, trasladar un neno da Pontenova, da fronteira con Asturias, a Panxón, ao sur de Galicia, para que se reproduzca exactamente o mismo que está no seu centro, este é un timo, por decirlo de algún sentido. Por lo tanto, dixemos, isto hai que cambiar todo. Entonces pensamos, hai que rachar coa cadea de fracasos e pasar a ter unha cadea de éxitos. Por lo tanto, temos que empezar a plantexarnos que podemos facer. O primeiro foi decir, vamos a ver, que conocemos destos nenos, estas nenas? Conocemos todo o que fixeron mal. Temos todo o expediente onde sabemos que insultan, pegan, todo o que fixemos mal. Nos aquí seguimos a observación e facemos exactamente o mesmo. Absurdo. Isto xa sabemos que o fan. A min, que unha educadora ou un profesor me diga que fulanito ou fulanita me insultou, me llamou hijo de non sei que, que me estás dicindo? Xa sabemos que iso é así. Por eso están aquí. Dice, que temos que saber? Que outras cousas poden facer estas persoas? Cal é a súa posibilidade e cales son os seus talentos? Entón, partimos dos seus intereses, partimos dos seus talentos e aí empezamos a desenrolar todo un proxecto educativo personalizado a cada un deles. Entonces, que facemos? Pois hai que rachar cos libros de texto, non temos libro de texto, hai que rachar cos agrupamentos ordinarios, primaria, secundaria, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, rachamos cousa tamén, e pasamos a ter uns agrupamentos ou por intereses ou por competencias. Entonces, que fixemos? Cales son os intereses? Vimos que era moito máis fácil para eles traballar sobre algo manipulativo. Vimos que a cociña era algo que lles gustaba. Vimos que a música era algo que podían, que a cal respondían con máis facilidade. Máis cousas, os medios audiovisuales era algo, as redes sociales era algo que parecía que entroncaban. Dice, pois non nos queda outra. Pois entonces, fixemos unha cociña, unha banda de rock, fixemos unha produtora de vídeo e empezamos a traballar sobre eso. Todas as competencias do currículum
e todos os contidos se traballan sempre partindo deses centros de interés. Estamos metidos en Sengal, que é como dicía a conselleira, como dicía Nati, en principio o modelo SEN era para altas capacidades, pero ahora temos claro de que é algo que sirve para todos, por lo tanto, aí estamos traballando sempre partindo dos intereses dos nosos alumnados. Con eso, en principio, que conseguimos? Conseguimos, primeiro, que eles mesmos e elas mesmas empezaron a sentirse contentos e contentas. A primeira inclusión ten que ser a inclusión persoal de cada un, porque de pouco vale que digamos que temos que incluir ou integrar cando a persoa non está satisfeita co seu comportamento ou co súa forma de estar. Por lo tanto, o primeiro que ten que ter é a súa autoestima, que elevar a autoestima. Para iso, pequeno grado. Cando puxemos a primeira banda de rock e empezamos en outubro, no Nadal, xa fixeron a primeira actuación, o orgullo que aquelas persoas tiñan era grande e a facilidade que tiñan de comunicarse era moito mellor. Pero tamén ocorreu outra cousa, que por primeira vez os pais e as nais que viñeron á actuación dos nenos se sentiron moi satisfeitos dos seus fillos. Por lo tanto, a partir dese momento, empezaba a cambiar un pouco toda a relación e empezamos a darlle volta a esa cadea de fracasos e iniciamos unha cadea de éxitos que daba pé a que fose moito máis fácil a aprendizaxe e que a convivencia no centro pasase de ser un medio a pasar é unha convivencia que é un fin. Por lo tanto, aprenden a convivir. E nada, e quería agradecer o que é a organización por invitarnos a estar aquí e tamén, por suposto, a Consellería porque lle damos bastante lata e lle informamos de, bueno, pois de situacións que temos que ir da man para buscar solucións e, bueno, pois creo que é o noso deber. Dentro do que é a presentación que tiña preparada, fixo xa tanto a Natividade Bouzas como a conselleira xa fixo un resumen que coincide co que son a nosa filosofía, os nosos principios dentro do que é a educación inclusiva, un repaso polas diferentes leis que xa o fixo a relatora, a cal lle agradezco un montón porque así o que fago é xa pasar para adiante dentro do que é o noso marco normativo, o que é a Convención Internacional dos Dereitos das Persoas con Discapacidade, en concreto o que é o artigo 24 é básico, aí establecese que as persoas con discapacidade non queden excluídas do que é o sistema xeral de educación por motivos de discapacidade. As persoas con discapacidade poidan acceder a unha educación primaria e secundaria inclusiva, de calidade, gratuita e en igualdade de condicións na comunidade en que vivan. Isto quería recalcalo porque isto é a nosa base para, sabedes que estes dereitos, a Convención de Dereito Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade foi ratificada por España no ano 2008 e, por tanto, aí, é dicir, temos que dar cumplimento, por eso están facendo cambios a nivel de programas, etcétera, que xa se explicou con anterioridade. Outro punto tamén básico é a Lei de Dereitos das Persoas con Discapacidade, que é do ano 2013, e aí tamén se recoñece o que é a educación inclusiva como instrumento privilexiado de sensibilización para a inclusión social das persoas con discapacidade. E, ademais, recoñécese como mecanismo a educación inclusiva para garantir o que é a igualdade de oportunidades e non discriminación. Este marco legislativo é importante, xa explicou tamén a relatora Natividade todo o que é o decreto de 229 do 2011, do 7 de decembro, por tanto, xo vou a pasar por encima, e me vou centrar xa naquelas principais problemáticas con que se atopa o que é o alumnado con discapacidade nas súas etapas educativas que nos, dentro do que é o noso ámbito de experiencia. Nos centros educativos temos a desigualdade menos posibilidades no que é a libre elección de centro.
se tende cada vez menos, pero hasta ahora a concentrar o que son os recursos en un centro determinado e hai veces pois co alumnado que non está no que é o seu centro de referencia pois cos seus irmáns ou os seus amigos, o que lle corresponde por la zona, non? Incrementos segundo avanzan as diversas etapas sobre todo no que é a etapa non obrigatoria, si que as solucións a problemas se ven máis no que son as etapas obligatorias e cando chegan ao que é o bacharelato, o que chega ao que é a universidade, pois os apoios si que aí son máis acuciantes. Existencia de escolarización en centros educativos de educación especial, pois aí hai unha controversia no que é o ámbito educativo e no ámbito das familias, pero nos abogamos, é dicir, eses centros de educación especial o que teñen que o que nos pensamos, é dicir, teñen un amplo coñecemento, unha amplia experiencia que en ese proceso desta educación inclusiva hai que contar con todos eses recursos e toda esa experiencia porque hai profesionais valiosísimos con un coñecemento que eso, pois, non sei, chamalle en ese proceso de reconversión pois en un centro de non sei, de recursos específicos, porque hasta eles poden facer o que é esa formación, ese acompañamento, ese proceso de integración no que sería o ámbito ordinario, é dicir, habrá que estudialo e aí estarían eles para aí facer o que son as aportacións. As avaliacións psicopedagóxicas que moitas veces poden actuar como barreiras na relación ao dereito á educación inclusiva e, bueno, temos aquí exemplos de porque Iván ten que ir a un colexio 60 kilómetros, bueno, dentro do que é o sistema educativo a percepción social da educación, pois moitas veces o currículum está estandarizado e generalista, dificultades prácticas inclusivas, incrementanse as dificultades segundo avanza nas diferentes etapas educativas, existencia de montellamentos, o que se chama cuello de botella, diferentes etapas educativas para a promoción e continuidade do alumnado con maiores dificultades, clima de, bueno, o que acababa de decir antes, profesionais, pais que se opoñen, pero aí está o marco legislativo que temos que ter en conta. A atención á diversidade cada vez require de maiores medios, hai que poñer máis presupuesto, falta do que é a accesibilidade, formación do profesorado que xa vimos antes, que como ben vimos se está poñendo en marcha diferentes programas, insuficiencia de produtos de apoio e de recursos TIC, os recursos de apoio que fan é promocionar o que é a autonomía do alumnado que ten algún tipo de discapacidade física ou orgánica. É un dereito irrenunciable para o alumnado con discapacidade e as súas familias, é un marco de referencia a cultura inclusiva e implica unha visión das políticas educativas e da educación baseada na diversidade e non na homoxeneidade. A escolarización en todo o alumnado no que é o sistema educativo para nós é básico, teñen que estar incluídos e teñen que ter os apoios necesarios. Temos un gran hándicap que é o tema de que o personal, o técnico, o personal coidador, si ten, por exemplo, está de baixa, hai veces que o alumnado necesita, hai que buscar a forma de que ese personal coidador se poida sustituir, é dicir, así como se sustituyen o que é o profesorado un día para outro se teñen que sustituir porque senón o que é o alumnado está abocado a quedar pois ao mellor no seu domicilio por non ter unha atención adecuada e aí se está traballando desde o que é tamén a Consellería. E, bueno, isto sería para empezar un pouquiño pois o que son as dificultades que estamos tendo no que é os trazos da educación inclusiva para o que é a COGAMI, donde aboga por o que é a participación en igualdade de oportunidades e aí, como ben decíamos, transporte adaptado, todo o que é o profesorado de apoio e aí hai que poñer recursos e hai que poñer medios e hai que apostar por esa inversión, non é un gasto, é unha inversión social. En primeiro lugar, agradecer bueno, pois, o Correo e a Consellería e aos organizadores deste evento pois, a oportunidade de participar e dar pois, unha pincelada máis de luz sobre este tema tan controvertido que agora está tan no papel de todo o mundo e que non distamos moito uns dos outros, o estábamos falando fai un ratiño no café,
desde distintos ámbitos, ao final, penso que todos traballamos nunha línea moi similar e con un mismo objetivo. E, bueno, quería tamén agradecer o esforzo que está facendo a Consellería, que sí que se nota realmente que traballa sobre todo polos dereitos das persoas con discapacidade, non por un concepto, sino por as persoas. Vémoslo reflejado últimamente na cantidade de protocolos que están a xurdir. Eu tuve a oportunidade de participar no de TEA, o esforzo tan grande das persoas que ali estivemos para poder sacar un documento realmente que aporte, que faga que esa educación inclusiva poida ter unha realidade e poida ser efectiva, que non sea simplemente un concepto bonito, un concepto polo que todos firmaríamos como a paz mundial e o fin da pobreza e todo isto, pero que logo que se queda en algo etéreo. Aí pois séntanse unhas bases para que realmente esa participación activa das persoas con discapacidade no proceso educativo poida ser real. Bueno, as PANAES, como nos comentaban antes, é unha entidade que se creou fai xa máis de 40 anos. Foron pois uns papás que tiñan uns nenos con unhas dificultades de escolarización tremendamente grandes, unhas necesidades de apoio destos críos pois moi grandes, e entonces decidíronse falar que a Consellería de concertar unha unidade aquí en Santiago e unha unidade en Coruña, unha unidade que era un alquiler nunha casiña con un aula atendendo a 4 ou 5 nenos, e de aquelo, bueno, xa me salto parte para abreviar un pouco parte da presentación. De aquelo, hoxe hai 4 colexios na provincia da Coruña de ámbito provincial, hai 4 unidades de atención temperá, hai 3 centros de día. En breve pois abrirase un novo aquí en Santiago, porque era unha demanda moi acuciante tamén que había, porque non había plazas en ningún lado, e hai 2 residencias e unha máis que se poñerá tamén en funcionamento si a economía o permite, pois en breve na Coruña. E as PANAES traballa, como ben decía tamén antes a miña compañeira, por as persoas con discapacidade, polos nenos con TEA, pero polas súas familias. Por eso se trata de abarcar todo o ámbito social da persoa, na propia persoa, dende que se diagnostica, cas unidades de valoración e diagnóstico, ata que son maiores, pois cando compete pois unha residencia ou que seña, e logo a través de escolas de pais e participación na propia entidade, traballando cas familias. E logo, pois con formación, colaboramos cos CEFORES, colaboramos con concreto eu traballo con máis de 30 colexios ordinarios aquí na zona de Santiago e área de influencia, dando pois apoio, información, formación, axudándolle a elaborar material adaptado, apoios visuales, etc. Vamos un poquinho aquí a tal. Bueno, as PANAES actualmente, voume mirar un pouco os datos para non mentir no que digo, porque moitas veces, bueno, os datos son as ideas, pero se feos. Estamos traballando xa máis de 200 persoas, do cual, que tamén hoxe en día está moi contemplado a paridade, do cual o 72%, como pon aí, son mulleres, o cual, pois, oye, está por encima da ratio deseable, que sería a mitad. Logo, decir que traballamos baixo un modelo de calidade de vida, evidentemente, si o coñecedes, que seguro que sí, engloba e abarca prácticamente todo, non só a nivel educativo, sino a nivel social, a nivel de dereitos, etc. O noso colexio, a día de hoxe, ten escolarizados 48 alumnos. Abogamos por un modelo inclusivo, pero como dereito. Logo o tocarei isto. Decir que temos deses 48 alumnos, solo 8 están en escolarización a tempo completo no noso colexio. 40 están escolarizados en combinada con distintos colexios de Santiago e área de influencia. A nosa máxima é que os nenos que veñen poidan deixar o noso colexio, ou que poidan baixar de días que veñen ao noso colexio. Para iso hai que empoderalos e hai que darlle capacidades de comunicación, conocedes un pouco que é o autismo, de relacións sociales, de autonomía, e sobre todo, unha das cousas que estaba moi olvidadas no autismo de fai un tempo para atrás, que era este perfil sensorial que agora se fai, estas alteracións a niveles sensoriais, porque moitas veces
hai a imaxe social de que os nenos con autismo teñen unhas condutas moi disruptivas, que de golpe, oye, que malos son porque pegan ou péganse, isto é intolerable en un centro ordinario porque de golpe se levanta sin máis e empeza a pegar aos outros e, oye, pois mandou a 2 profesores ao hospital un neno, estas cousas que temos escoitado e de golpe, non, nin é máis malo que os demais, nin ten máis mala leche que os demais, nin lle gusta pegar, nin nada. Hai unhas alteracións a nivel sensorial e párome un segundo en isto porque me parece tremendamente importante máis que seguir un guión, vale? Esas alteracións sensoriales pódense traducir en hiper ou hiposensibilidades, por exemplo, auditivas, a temperatura, a contacto. Poñía yo antes un exemplo unha compañeira que ao mellor un neno simplemente con pasar un boli así ten máis dolor que o compañeiro do lado collendo un serrucho e cortando o dedo e separando. Eso é a percepción sensorial, pois neste caso do dolor. E isto é unha realidade. Eso pasa, por exemplo, a nivel auditivo. A nivel auditivo, sabedes, a imaxe típica e tópica dos nenos con autismo que moitas veces van así, tapando. Non é que lle guste ir así, ou facer como os indios así, que os indios fanos porque lle molesta o sol. Estes nenos fanos, basicamente, porque seguramente, ou seguro, o ruído lles agrede. Non que lles moleste, non. Molestanos cando unha tiza nunha pizarra fai o este típico que a todos nos suele dar, eso é un repelús, pero eso é tolerable. Pero cando o ruído nos doe, é cando realmente aí se produce un problema grave. Entonces, cando tratamos de facer unha inclusión real, que eu falo de inclusión sempre como dereito e non como concepto, o concepto de inclusión sería vamos todos para o mesmo sitio e todos igual, eso non é inclusión. Iso é un concepto que é moi bonito, pero é como da pan do mundo. A inclusión real é un dereito. O dereito á educación, esa inclusión para todas as persoas, para todos os nenos de Galicia, é cumprir ese dereito na súa máxima expresión e facilitando e dándolle as ferramentas tanto á sociedade, á familia como ao neno, de que poida participar da educación e beneficiarse dela nas medidas e aportando as ferramentas que se sean necesarias. Vale, entonces, falaba desa alteración a nivel sensorial. Nos temos experiencias de nenos que tuveron que pasar a total con nós, incluso a nivel cognitivo, podendo beneficiarse a veces do centro ordinario, polo simple feito de que o ruído que se generaba a hora de entrar no colexio, a hora do comedor, a hora de sair ao patio, o simple rascar da silla para atrás, ese ras, imaginadvos unha hora dun recreo, cando toca un timbre, e ese ras son 600 sillas movéndose, para ese neno é como se foran 600 personas dándolle un bofetón ao mesmo tempo. E iso non lo din as persoas con autismo con un nivel cognitivo moi alto, con comunicación verbal fluida, con capacidade de análisis da situación, son os que nos transmiten e nos permiten entender a estes outros nenos que non teñen comunicación verbal, que non teñen capacidade de análisis e que a súa resposta vai ser a impulsiva, que pode ser collo que teño ao lado e se podo mato. Me entendedes o que quero decir? Entonces, esa reacción, a inclusión non é, non, vamos po cole ordinario, e aguanta, non. E eu, por exemplo, estou completamente de acordo co que decía a compañeira, non podemos falar de diñeiro, porque moitas veces a inclusión está condicionada polo diñeiro, non. O diñeiro debería poñerse cando o diñeiro é o que pode dar esas ferramentas, pero cando non hai ferramentas, e iso o dio o decreto de atención á diversidade, cando as ferramentas non se poden poñer no centro ordinario, porque o que non pode ser facer un centro ordinario onde as sillas non se movan, ou onde os nenos vaisen po patio en completo silencio, ou onde as cucharas e cucharillas a hora de comer non fagan así, entonces temos que poñer a funcionar outras estrategias. Entonces, partindo da base, como decía o meu compañeiro do Centro de Educación Especial, que non somos os máis interesados, primeiro, hasta diría eu en non insistir, por non necesitársenos, e segundo, en porque os nenos que chegan a nós poidan marchar o antes posible. Eu decía, ponía antes un exemplo, eu teño algún alumno que entrou sin linguaxe, con 3 anos no colexio, e hoxe está rematando unha carreira universitaria. Se non chega a ter unha intervención específica, ese neno hoxe posiblemente non tuvera nin linguaxe, e vamos, non falemos dunha carreira, non podría ter unha inclusión non educativa, social, unha inclusión social mínimamente real, non sabría xogar en un patio, non sabría ir a comprar unha barra de pan, non podría ter calidade de vida que é polo que abogaba antes, polo que traballamos nós. Sigo un poquinho pendente. A mí sí que me gustaría, pero igual rompo con todo, que máis que seguir un guión que se preguntara, porque isto é tan amplio, tan tal que, pero bueno, para dar tempos demais, dos 40 alumnos,
que temos no colexio 40 son nenos, 8 son nenas, son algúns datos. Sí que hai unha dificultade grande para nós, pola orografía, pola configuración que ten Galicia. Como vedes aí temos nenos de Ames, Muro, Teuro, Santiago, Cee, Lalín, Santa Comba, Noia, Murcia, Muxía, perdón. Non puden poñer Murcia, non. De feito, Muxía son 2 nenos. Bueno, a área de influencia é moi amplia ao redor de Santiago, o cual dificulta para as familias, para nós, a hora de organizar un transporte, que tamén agradecemos á Consellería, pois un convenio que se estableceu para poder facilitar ese acercamento ao centro e o poder dar esa oportunidade de traballar a nivel de comunicación social e sensorial con estos nenos. Xa pasou por aquí a conselleira fai un ratiño e Natividade tamén. Eu só vou dar unha pincelada sobre isto porque me parece tremendamente importante. Xa ela dixo como era a escolarización e como eran as necesidades educativas especiales. Só vou destacar do decreto isto porque me parece tremendamente importante e además me parece a clave. É dicir, fálase de centros como o noso ou incluso unidades de educación especial cando as necesidades non poden ser atendidas ou os recursos non poden facilitarse dentro das medidas de atención á diversidade en un centro educativo ordinario. Para min isto é a clave, é dicir, se iso se pode facer, se o servicio que se lle pode prestar en un centro de educación especial se pode facer dentro dun centro ordinario, non falemos de cartos. Os cartos entendo que se teñen que poñer sempre, porque falaba a miña compañera que iso é un dereito, e contra un dereito non podría haber unha limitación de recursos económicos en este caso. Ora ben, cando as necesidades son tan profundas ou tan amplias ou tan específicas que é imposible, como poñer un centro inteiro en silencio, que non se move unha silla, que non se move un tenedor, ou que os nenos cando saen ao plato non ninguén fale, eso é imposible. Entonces aí hai que facer unha intervención máis específica en un ámbito moito máis de laboratorio e ao mellor capacitar eses nenos para que logo poidan realmente ter unha inclusión real xa non no sistema educativo, senón na sociedade. E logo, se me permitides, lanzarlle unha pequena patada cariñosa á Consellería, porque sí que se fala moito de inclusión, pero sobre todo nas primeiras idades, e nos olvidamos casi sempre dos nenos cando chegan, sobre todo a secundaria, incluso dentro de secundaria obligatoria. É dicir, é como se nos preocupara moito o modelo inclusivo, entre comillas, nas primeiras idades, pero, bueno, logo xa non falemos do bachiller. O sea, unha persoa con autismo, con unha necesidade grande de apoio, a bachiller non vai nunca. E eu me pregunto, e por que non? Está claro que os conceptos a nivel curricular non os vai alcanzar, pero a interacción social, as sinergias que aí se producen para poder logo de desenvolver unha vida digna, porque realmente nese instituto seguramente comparta experiencias de aprendizaxe social co que vai a ser o panadeiro do seu barrio, o médico, o barrendero, o que vende os pantalóns, e se o que vende os pantalóns comprende como funciona, como se comunica, como reacciona, como responde, esa persoa con autismo seguramente lle pode facilitar probarse unha chaqueta dunha forma moitísimo máis natural que se non ve unha persoa con autismo nunca adiante. Eu falo de autismo porque co traballo, pero podría ser extensivo a calquera outra discapacidade con moitas necesidades de apoio. Tivemos unha experiencia que facemos con un instituto que temos ao lado, onde teñen peluquería, odontoloxía e todo isto, e colaboramos moito levando os nenos a entrenamentos, que moitas veces lle tiñan que cortar o pelo dormindo porque era inviable facelo de outra maneira. Conto unha anécdota e acabo. E de golpe unha mamá me di un día: Alberto, quedé sorprendidísimo el otro día en el patio, llevo al niño en el parque, va a jugar y claro, como le cuesta mucho jugar con los demás, de hecho le molestan los ruidos y tal, nunca se acerca a nadie. De golpe se acercan 2 chicas con 2 niños, me cogen el niño de la mano y se ponen a jugar con él. Yo empecé a llorar, no puedo hacer otra cosa. Y le pregunté: pero mira, ¿me podéis explicar por qué hacéis esto? Dice: no, es que somos estudiantes de peluquería y tu hijo empezó viniendo de la peluquería y lo único que hacía era jugar con el secador así, dándole vueltas, en plan John Wayne. Ahora ya permite que le lavemos el pelo, pero ahora no se le corta. Pero es que hemos aprendido cómo tratarlo, cómo hablarle, cómo acercarlo a un columpio. Bueno, era como acercarlo a un secador, pero nos funciona lo mismo el cómo acercarlo a un columpio. Y como no, venimos con nuestros hermanos pequeños y cómo jugar con él. Esta mamá lloraba de la emoción. Eso es inclusión. Eso es inclusión. Y esas herramientas salieron, como digo yo, de un laboratorio. Nosotros, por ejemplo, las Paralimpiadas son inclusivas
o son exclusivas. Es que no podemos pretender que una persona que va en silla de ruedas juegue con los de la NBA en las Olimpiadas, porque no tendría posibilidades. ¿Qué es inclusión? Darle posibilidades de participación, pero adaptando el entorno, los espacios y, evidentemente, el nivel competitivo, porque si no, no participaría. Eso es inclusión, a pesar de que pueda parecer lo contrario. Casi termino. Bueno, las actuaciones curriculares no voy a parar en ellas. Esto ya lo he dicho, es un poquito, pasé a castelán, non sei por qué, o que é a persona con trastorno do espectro do autismo. E, bueno, as características non nos metemos, que senón ocupo todo a hora, xa me dixeron antes, Alberto, tens que cortar. Gracias. O que teño aquí é como un compendio ou un resumen de todo o que, bueno, máis ou menos xa se leva falado, é o que facemos no centro ordinario, porque se aboga no centro ordinario. Entón, bueno, primeiro agradecer que me habedes invitado a Consellería e ao Correo Gallego de estar aquí, que me parece, como dixo o resto de participantes, moi importante que se dé visibilidade e que se axude a sensibilización do alumnado con necesidades educativas especiais e alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Simplemente, pois eso, vou a hacer unhas pinceladas de aquilo que eu considero que vexo que é o que polo que se está agora, bueno, que levamos falando durante todo o tempo, non? O primeiro é que entendemos nós por diversidade, non? Xa se falou que todas as persoas temos, é esencial as persoas a diversidade, todos somos diversos, non hai dúas persoas que sean iguales, todas as persoas teñen unhas características persoais, biolóxicas, desenrólanse nun entorno social, económico, cultural, e teñen unha serie de intereses, motivacións, capacidades, e a escola, o centro educativo, que ten que facer é detectar esas todas capacidades, motivacións, intereses que teñen os nosos alumnos, e dar unha resposta educativa que é non só a nivel curricular, porque iso non sería inclusión, sino, como decimos todos, a nivel de global, o desenvolvemento o máximo posible das capacidades da persoa, non? Un desenvolvemento global, é o que temos que tender. E para iso hai que dar unha resposta educativa de calidade e inclusiva, pois diseñando plans, metodoloxías inclusivas, os recursos materiais, persoais, sobre todo, que para iso a Consellería aí pois ten que facer un esforzo en dotar de recursos materiais e persoais, que consta que o fai. E así conseguiremos pois que a inclusión sea efectiva, que sea verdadeira. Si isto de que cada un é diverso, cada un ten unhas características é para todo o alumnado, temos que facer especial fincapé en aquel alumnado con necesidade específica de apoio educativo. Temos a tendencia de alumnado con síndrome de Down, o alumnado con altas capacidades, alumnado con discapacidade auditiva, visual, pero temos que ter en conta que o alumno con síndrome de Down Pedro é distinto que o alumno síndrome de Down María, o alumno con altas capacidades X, quero dicir que cada un non podemos englobar a todo o alumnado con síndrome de Down ou con altas capacidades. Temos que descubrir cales son os intereses, motivacións, bueno, as capacidades, as características persoais de cada un, e aí é onde diseñar para, bueno, que decía antes, non? Para que se desenvolva dunha maneira global, non só a nivel curricular. Entón, eu considero que no centro, é unha das labores que sempre abogo por ela, é que se crea nesa inclusión real, e que tamén que se cree unha cultura de que a diversidade é un elemento enriquecedor para toda a comunidade educativa. Non como un hándicap, que non se considera a diversidade como un hándicap, sino como algo que sempre que suma, nunca vai a restar. Outra cultura que debe o centro adquirir é a da colaboración, a da participación, a coordinación de todos os axentes que están implicados no proceso de enseñanza-aprendizaje, tamén aquel que está implicado no desenvolvemento global do alumno.
me refiro pois ao proceso de enseñanza-aprendizaje, pois o que estamos dentro do centro, profesorado, titores, departamento de orientación, dirección, e fora, pois, as asociacións, pois, gracias aos convenios, gracias, por exemplo, aos convenios que hai cas asociacións, cada vez elas poden participar máis dentro do centro educativo, e o centro educativo estamos encantados de elo, porque nos dan moitas veces, eles teñen mucho máis bagaje, mucho máis experiencia nas necesidades, non? Que poden ter estes alumnos. Entón, por unha parte, cultura da diversidade como un elemento enriquecedor, nunca como algo negativo, a participación, colaboración fundamental cas familias. A colaboración, participación das familias dentro do sistema educativo é fundamental, porque moitas veces temos unhas metodoloxías, unhas estrategias que, se non hai unha continuidade fora do centro escolar, en asociacións e, sobre todo, ca familia, pois nunca llegaremos a esa inclusión total que é a que nos queremos. Despois, outro aspecto que eu considero fundamental é a flexibilidade. A flexibilidade curricular, para as concrecións curriculares, para as programacións de aula, debemos de ter moi presente en esas programacións de aula as características do alumnado que nos temos nesas aulas. Pero a flexibilidade tamén en intentar buscar espazos en donde todos podan participar. E aí estaremos realmente facendo a inclusión efectiva. Porque a inclusión non só que o estar, como falábamos antes, Alberto, eso era o que antes decíamos integración. Agora temos que conseguir a participación de todo o alumnado. Non só é estar, sino que debemos de buscar sempre a máxima participación posible. Xa, así outro aspecto, deseñar medidas, o que falábamos antes da prevención, detección o máis tempranamente posible, atención temperá posible, o que decía Alberto, non é o mismo tratar un rapaz aos 3 anos que cando xa chega ao instituto con 14, non? A atención temprana é algo fundamental, a detección temprana desas necesidades educativas é fundamental. Perdón, Pilar, en eso os departamentos de orientación, por exemplo, teñen un papel fundamental. Claro. Eso é o que ia decir agora, non? Que na miña práctica educativa, a parte de fomentar o elemento enriquecedor, todo o que levo exposto, eu, como orientadora dentro do departamento de orientación, que tengo que facer para que a evaluación psicopedagóxica non sea unha barreira, como decía a compañeira, non? É facer unha evaluación psicopedagóxica máis exhaustiva posible, contando coa información que me podan dar todos os axentes externos ao centro, internos ao centro, as asociacións, se o rapaz vai ao logopeda, vai á asnoterapia, teño que coller información de todos os axentes que están implicados na educación do neno, porque así podo facer unha boa evaluación psicopedagóxica ou podo plasmar nun informe psicopedagóxico en donde fundamental deixar moi ben explícitas, moi ben explicadas, moi ben redactadas as necesidades educativas que ten ese alumno ou alumna, para así poder diseñar as estrategias, os plans, para poder, o que decíamos, dar unha resposta educativa de calidade que atenda a todas as súas capacidades, intereses, motivacións, etc. Vexo importantísimo, como, por exemplo, este foro e demais, para que debemos de compartir, difundir todas estas experiencias, todas as estrategias que eu, por exemplo, no meu centro vexo que me están funcionando ou que son efectivas para unha verdadeira inclusión, as debo de compartir co resto de centros educativos, en foros como este, a través de blogs, como podamos, debemos de difundir estrategias que vexamos que no noso centro son de aí, por exemplo, a Consellería, cos premios e innovación e demais, o fai visible, porque moitas veces ti a mellor estás no teu centro ali e non sabes se estás facendo ben e ves algo e dices, vai pola mesma liña que vou eu.
un pouco eso, dúas cousas claras. O do alimento enriquecedor, nunca velo como algo negativo a diversidade, é fundamental. Colaboración, participación, coordinación de todos os axentes que estén implicados no desenvolvemento global do alumno, non só nos quedemos no curricular. Punto.